Imaginade un no, un simple no. E se vos dixese que podería ser a solución a un dos retos máis complicados da cirurxía moderna. Pois ben, hoxe imos ver como esta técnica, tan antiga, está a revolucionar a medicina. A ver, pensemos nun quirófano de hoxe en día, cheo de robots, láseres, tecnoloxía punta por todas partes. E se a clave para unha curación perfecta non estivese en nada diso, sino nunha tecnoloxía de hai miles de anos? A resposta xa volo adianto, vai sorprender. Porque ao final do día, a cirurxía redúcese a algo moi básico, pechar feridas. E cada punto, cada no que se fai, é como un exercicio de funambulismo, un equilibrio super delicado entre a ciencia e a pura habilidade manual, onde un erro mínimo pode ter consecuencias enormes. E isto lévanos de cabeza ao problema central, ao que se coñece como o dilema do cirurxián. Pensemos na sutura como a un lazo, vale? Se o cirurxián aperta demais, estrangula o tecido, non chega o sangue e morre. Iso chamase isquemia. Pero se o deixa demasiado frouxo, a ferida ábrese. Iso era dehiscencia. Imos que en calquera dos dous casos o resultado é un desastre. E aquí ven o máis sorprendente de todo. Esta decisión, que é literalmente de vida ou morte, non se toma con sensores nin con aparellos de medición ultraprecisos. Non. Baséase na experiencia, na intuición, nesa sensación que o cirurxián ten nas puntas dos dedos, unha habilidade que, ollo, leva anos, ás veces décadas en perfeccionarse. Pero, e se houbese un xeito de meter esa precisión directamente no propio fío de sutura? E se a solución fose algo incriblemente sinxelo, e moi antigo? Pois a solución, tal e como di esta cita do estudo, é algo tan simple que custa crelo. O no corredizo. Sí, ese mesmo no que seguramente aprendemos a facer de pequenos. Resulta que ten unha especie de intelixencia oculta que podería cambiar a cirurxía para sempre. E velaquí o que crearon, a esliputura. E non é ningún material novo traído do futuro. É unha sutura cirúrxica normal e corrente cunha modificación xenial. Un no corredizo atado nun extremo. Unha idea desas que son tan sinxelas que resultan absolutamente brillantes. Entón, a pregunta é, como funciona isto? Quero decir, como pode un simple no lembrar a forza exacta e comunicársela ao cirurxián? Pois aquí é onde a física se pon de verdade interesante. O concepto clave chámase mecanointelixencia. A ver, a idea é que un obxecto pode ser intelixente só polo seu deseño físico, sen chips nin cables. O exemplo clásico é un clip. A súa forma está diseñada para aplicar a presión xusta e suxeitar os papéis, nin máis nin menos. Iso é intelixencia mecánica en estado puro. O proceso é super elegante, son só 3 pasos. Primeiro, codificar. Cando se fai o no corredizo, aplícase unha forza moi concreta, a forza de atado. Con isto, basicamente, prográmase o no. Segundo paso, tirar. O cirurxián tira do fío como faría normalmente. E terceiro, e aquí ven a maxia, liberar. Cando a tensión chega a esa forza que programamos, o no ábrese de golpe. Produce unha especie de clic que se pode sentir e ver. E ese clic é o sinal. É como se o no lle dixese ao cirurxián. Xa está, para aí, que a tensión é perfecta. E aquí vese perfectamente ese momento. O no aguanta, acumulando tensión, ata que de repente, ¡zas!, libérase. O movimento non é suave nin gradual, non. É un evento brusco, nítido, que non deixa lugar a dúbidas. É un sinal claro, casi digital. E a fiabilidade disto, pois ollo o dato, en 500 probas o no funcionou exactamente como se esperaba o 95,4% das veces. É unha precisión que compite con moitos aparellos electrónicos, pero conseguida con un simple anaco de fío. Vale, un 95,4% de fiabilidade nun laboratorio está moi bien, é impresionante. Pero a proba de lume é outra. Que pasa cando isto sai do laboratorio e chega ás mans dun ciruxán? Funciona de verdade no mundo real? Primeiro, vexamos o punto de partida, a situación normal, o que se esperaba, vaya. Cando se usan suturas convencionales, os cirurxiáns con máis de 10 anos de experiencia son moito máis precisos aplicando a forza que os seus colegas máis novos. Existe unha diferenza de habilidade moi clara. E agora o resultado clave. Coa esliputura, a precisión dos cirurxiáns con menos experiencia mellorou nun 121%. É unha mellora pan brutal que, a diferenza de experiencia sinxelamente, esvaéceuse. De repente, os novatos podían suturar coa mesma precisión ca os veteranos. Incrible! O impacto real vese nas probas con animais. Mirade, á esquerda, unha ferida pechada coa esliputura. A cicatrización é plana, limpa. Á dereita, a mesma ferida con unha sutura normal. Ves un bulto,
o tecido está inflamado, sinais claros de que a tensión foi incorrecta e a cicatrización non vai ben. A diferenza salta á vista. E a explicación está aquí. Estas imaxes, feitas con láser, mostran o fluxo de sangue na zona. Coa slipútura, a circulación é moito mellor, porque a tensión é axusta. É sinxelo, máis sangue significa unha curación máis rápida e con menos problemas. Así que, ao final, o que importa é isto. Todo se traduce nunha curación máis rápida. As feridas que se trataron coa Sliput curaron ata 2 días antes. En un hospital, aforrar 2 días de recuperación, iso é unha diferenza enorme. Pero ollo, porque as aplicacións desta idea van moito máis alá dunha sala de operacións. Isto abre un camiño totalmente novo para a robótica e a enxeñería. Pensemos, por exemplo, na cirurxía robótica. Os robots como o Da Vinci son increíblemente precisos, pero teñen un problema fundamental. Non teñen sentido do tacto. O cirurxián que o controla a distancia non pode sentir a forza que está a aplicar o robot. E aquí é onde a sliputura volve a ser brillante. Poderíamos pensar no nó corredizo como unha especie de fusible mecánico. Se o robot tira con demasiada forza, o nó ábrese, o tendón libérese e o movimento parase en seco, ao instante. É un sistema de seguridade sinxelo, barato e prácticamente infalible, que vai integrado no propio mecanismo. E as vantaxes son enormes. Non fan falta sensores complexos ni electrónica carísima. Isto funciona sen electricidade, así que vale para zonas remotas. É barato e desbotable. E o máis importante de todo, fai que a interacción entre humanos e robots sexa moitísimo máis segura. E todo isto deixanos con unha pregunta final, non si? Se unha solución tan elegante, tan potente, estaba agochada nun simple no, que outras innovacións revolucionarias estarán aí, agardando non nos laboratorios máis avanzados, senón nas ferramentas e nos coñecementos máis básicos que levamos séculos usando?